As risas, o espectáculo e a rebeldía en positivo volverán a Vilagarcía. Do 15 ao 22 de agosto a localidade manterase fiel ao Festaclown. Na súa sexta edición a cita garantirá o cumprimento de todas as medidas para previr os contaxios de COVID-19. É o festival das familias, ese público que nos tanto coidamos. E, bueno, pois un ano máis, e a pesar de todas as dificultades que estamos tendo ca situación epidemiolóxica, todas as actividades que se podían manter, porque require pois estar sentado e ten un formato adecuado que se pode seguir mantendo, esta e todas as que podemos manter van a estar presentes tamén neste ano do 2020. A cultura galega terá un peso especial este ano sen deixar de lado artistas de renome internacional e estatal. Haberá incluso 6 estreas, 4 galegas e 2 internacionais. As actuacións serán todas na Praza da Segunda República, cun pase pola mañá e 2 pola tarde. Facer da risa e da esperanza e da rebeldía en positivo o seu motor, non? Creemos que é máis necesario que nunca poder sair á rúa, rirnos e botar unha gargallada pois para recuperarnos de todo o pasado e cargar pilas para que poida vir no futuro, non? A vertente máis social do Festaclown, coa colaboración de diferentes colectivos da vila, deixase fora do programa este ano por mor da COVID-19, pero substitúen o seu papel con 2 galas reivindicativas. Cirqueiras o día 15 sobre o papel das mulleres no arte e a saúde e o primeiro, o venres 21, sobre a importancia da sanidade pública. Pois pensamos que o responsable, que o realmente comprometido, que o realmente interesante era recoñecer a labor de toda esa xente que estuvo aí en primeira línea durante a pandemia. Arranca o festival con algo moi fermoso, con algo que é como un triángulo, un símbolo que ten 3 vértices, que son mulleres, clown e circo. Esa combinación é unha combinación fantástica. Para garantir o cumprimento das medidas de seguridade e de control de capacidade, porase en marcha un sistema de reserva de invitacións pros espectáculos. As cousas reservaránse a metade das cadeiras para as persoas que non retiren invitación.